Boas noites. O Concello de Lugo recurrirá ao auto no que a xuíza Pilar de Lara ratifica a paralización das obras das Torres do Garañón. Así o confirmou hoxe o alcalde de Lugo, que ademais afirmou que o auto chegou hoxe ás 9:28 da mañá ao consistorio. López Orozco dixo que está tranquilo e que confía nos funcionarios municipais. Culpou o Partido Popular desta situación que, segundo explicou, vén do Plan Xeral do ano 1991 aprobado polos populares e que foi modificado no ano 93. Nesta liña, o rexedor foi moi crítico con Castiñeira e cualificouno de infame polas palabras nas que onte o Popular culpaba a Besteiro desta situación urbanística xunto no día ademais no que Gómez Besteiro presentaba o seu proxecto para optar ao liderazgo do PSOE galego. Orozco tamén dixo que respeta a xustiza e que el sempre dá a cara. De un modo tan desagradable, eu diría tan infame, pois aproveitase para pasarlle unha factura política ao señor Besteiro. Pero como se pode ser tan atrevido? Como se pode ser tan atrevido? Sabendo que lles está chovendo no Partido Popular co caso Bárcenas, donde teñen o propio presidente do goberno de España, o teñen en almoneda. Ningún de nós sabemos o que vai pasar dentro de 15 minutos co presidente do goberno de España e queiran escurrir ese bulto con un auto que eu presumo que non o coñecían. Esta persona, refiérome ao señor Castiñeira, sigue sin recoñecer e sin entonar a mea culpa nesta sede, ou se non se atreve nesta sede, en frente do Concello, porque todo canto pasou no Garañón ten un responsable. O Plan Xeral do ano 93, que aprobou o Partido Popular. Pero por que non o recoñece? Por que non dice que foron eles que nos fixeron unha unidade de actuación ali ca máxima calificación? Confianza nos funcionarios, absoluta. A donde iría eu se non teño confianza nos funcionarios? Escriben o dictado do alcalde? Nunca. Nunca. Escribiron, nin escriben, nin escribirán o dictado do alcalde. Por dúas razóns. Porque o alcalde nunca o pide e porque estou convencido que eles non o farían. Que eles non o farían. Polo tanto, oiga, nos vemos sometidos a este tema? Pois claro que nos vemos sometidos. Tranquilidade absoluta. E isto é moi importante, absoluta. Quen fora edil de urbanismo do Concello de Lugo, José Ramón Gómez Besteiro, asegurou onte que toda a tramitación desta licenza se axustou á lei. Besteiro, ademais, acusou ao Partido Popular de botar balóns fora despois de que o propio Castiñeira o acusara á súa vez de ser a alma mater deste proxecto. Que toda a tramitación que se fixo foi absolutamente legal, desde o meu modesto punto de vista, podo entender calquer tipo de opinión contraria, pero bueno, xa sabemos como opina o PP, non? O PP que busquen solucións os demais, non plantear ningún tipo de tema, ninguna solución, e simplemente buscar responsables. É algo que creo que a ciudadanía lle aburre. A Audiencia Provincial comunicou onte a sentenza para Juan Carlos Pernas. Segundo publica hoxe El Progreso, deberá cumprir unha condea de 21 anos e 8 meses de cárcere como culpable da morte da súa muller. Sentenciado a 21 anos e 8 meses de cárcere, o mestre que asasinou a súa muller Montserrat Labrada, a que asestou 5 golpes na cabeza cun machado en agosto de 2010. A Audiencia Provincial comunicou onte a sentenza, despois de que o profesor fora declarado culpable polo xurado popular que o xulgou o mes pasado. A Audiencia condenou a Pernas a 18 anos polo asasinato premeditado da súa esposa, un ano menos do que pedían tanto a Fiscalía como a acusación particular.
Ademais, impóñenlle 2 anos polo delito de violencia habitual no eido doméstico, feito polo que as acusacións solicitaban 3. Pernas tamén terá que cumplir 10 meses máis como autor dun delito de ameazas e outros 10 por outro delito de maltrato de obra. De todos os xeitos, esta condea podería reducirse, xa que Pernas podería recorrer a sentenza. Neste senso, o seu abogado sinalaba que todavía non falara co seu cliente e só asegurou que Pernas recibiu a notificación da sentenza con resignación, porque era o que agardaba. A Policía Local de Lugo estrenou hoxe os novos uniformes adaptados á normativa galega. O alcalde acudiu á presentación desta nova vestimenta, que tamén inclúe unha nova rotulación dos vehículos que usan os axentes e que se irá completando pouco a pouco. No acto, López Orozco destacou o gran traballo da Policía Local lucense e dixo que con estes novos uniformes se lle dá unha nova imaxe ao corpo. Eu que desexo é que, esta uniformidade lles dure, costou 127.000 euros, que é unha cifra importante, e paulatinamente iremos facendo os cambios que a normativa nos obriga, co fin de cumplir esa normativa. É unha nova etapa, por fin temos os uniformes de acordo ca normativa da Xunta. O que decía o señor alcalde, esperamos servir ao pobo de Lugo o mellor posible e nada máis. O Concello de Lugo e o Colexio de Xestores de Galicia asinaron hoxe un convenio para facer máis doado o pago do imposto sobre vehículos de tracción mecánica. Así, cando os cidadáns acudan a realizar algunha xestión para a tramitación desta taxa, unha aplicación informática permitirá que sexan os propios membros do Colexio Oficial de Xestores Administrativos de Galicia os que o realicen dende as súas propias oficinas. Que isto é unha aspiración que temos os profesionales xestores administrativos desde hai moitísimo tempo, hai anos. Desde o colexio, o noso colexio é un colexio de ámbito autonómico, comprende as 4 provincias galegas, xa hai moito tempo, moitos anos, en que vimos que o papel tiñase que ir acabando. E fomos adiantando por medio de todos os adiantos que veñen hoxe en día. Doutra banda, hoxe os populares pediron un plan integral de potenciación do uso da bicicleta. O edil popular, Antonio Meijide, reclamoulle ao Concello que recupere canto antes o servizo Rebicíclate. E a recuperación e a gratuidade do sistema do Rebicíclate, que xa estaba instalado. Como sabedes, o Rebicíclate leva máis de 1 ano e medio parado. 1 ano e medio parado e sin ningunha data de recuperación ou de reimplantación. Logo de ter destinados 117.600 euros á instalación deste sistema, encontrámonos que levamos máis de 1 ano e medio parados, bloqueados sen saber que ímos facer con el. Este sistema, sabedes que inicialmente comezou con 100 vehículos. Na prensa aparecía publicado 75 vehículos, pero o certo é que o prego de condicións polo que se rexiu ese contrato no ano 2007 falaba de 100 vehículos, por tanto, entendemos que son os que se compraron finalmente. Destos 100 vehículos, agora só quedan en funcionamento 25. Unha de cada 4 bicicletas non funciona. Só funciona unha de cada 4 bicicletas. O sea que non sabemos que ocorriu cas 75 restantes. Todo isto... Unha empresa deberá indemnizar ao Concello de Lugo polas filtracións de auga no teito das oficinas municipais ubicadas no tramo peonil da Ronda da Muralla. Segundo publica hoxe El Progreso, o fallo nas obras provocou filtracións que causaron prexuízos para as arcas municipais. Unha sentenza do Xulgado do Contencioso Administrativo número 1 de Lugo deu a razón ao Concello na disputa que mantiña coa empresa que se encargou de realizar as obras da cuberta da fachada das oficinas municipais da Ronda da Muralla. Os erros nos traballos provocaron filtracións de auga que supuxeron un prexuízo para as arcas municipais de 17.059 euros que agora deberá asumir a empresa Xestión Ambiental de Contratas.
Os danos provocados polas filtracións foron maiores e o custe ascendía a máis de 33.000 euros, pero o seguro do Concello fíxose cargo de 16.000. Os restantes, os 17.059, equivalen ao custe dun día de traballo dos 175 empregados municipais que traballan nese edificio e que tiveron que ser desaloxados. O xuíz José Manuel López Casanova sentenza que a execución da obra foi deficiente e iso provocou que as oficinas se inundasen coas chuvias, polo que considera que procede o pago da indemnización exixida polo Concello. O candidato á Secretaría Xeral do PSDG-PSOE, José Ramón Gómez Besteiro, presentou onte o seu programa electoral á militancia lucense. Besteiro amosouse convencido de que o proceso de primarias no seu partido ten que celebrarse en setembro. Tamén apostou por volver a ilusionar as bases para que o socialismo recupere o terreo perdido en Galicia. Besteiro contou co apoio dun bo número de militantes. Tamén estaban o exministro José Blanco e Ricardo Varela. A este respecto, hoxe o alcalde de Lugo e presidente do PSOE galego, José López Orozco, afirmou que a presenza de Blanco lle parece un espaldarazo á candidatura de Besteiro. A campaña é fantástica. Eu, agora que levo xa casi 6.000 km percorridos por toda Galicia, estou aprendendo moitísimo. Creo que para min supón unha experiencia nova que me genera revitalízame. A verdade é que sí, non? Me encontro con moitísimos militantes cargados de ilusión, cargados de que efectivamente o Partido Socialista volta a ser esa referencia en Galicia e a min esa ilusión me retroalimenta, por tanto eu estou feliz, de verdade. A meta é a democracia, esa é na carreira na que estou competindo eu, que por certo ofrezco aos outros partidos políticos que proben esta experiencia, porque é unha experiencia moi saludable, a democracia interna, non? Que falen os militantes. Eu estou convencido que esta voz dos militantes se vai escoitar con forza e todos vamos a disfrutar con independencia de quen poda ganar este proceso. Creo que o horizonte está marcado, non? Por tanto, este proceso de profunda democracia entre o PSDG se ten que vivir no mes de setembro, por suposto. Eu sempre confío na autonomía das agrupacións. Onte, por exemplo, me preguntaban no Baixo Miño sobre a organización do partido. E eu sempre digo, eu que son un convencido municipalista no ámbito da administración e tamén na actividade política, son un convencido da autonomía municipal das agrupacións. Eu creo que as agrupacións teñen vida propia, toman decisións e é bon que nese ámbito de tomar decisións fagan eles o seu propio camiño, non? Eu creo que a democracia, o debate, a discusión, explorar novos camiños nunca é malo, pero eso responde á autonomía que teñen os compañeros de FOD, na que eu, por suposto, non vou interferir. Non podría nin debería intervir, ademais. O Club Deportivo Lugo contará para a vindeira temporada co orzamento máis alto da súa historia, un total de 4,6 millóns de euros. O Club Deportivo Lugo presentou onte o maior orzamento da súa historia, 4,6 millóns de euros, cuns gastos estimados de 4.335.000 euros, o que deixaría nas arcas roxibrancas un superávit de case 300.000 euros. Estas cifras foron refrendadas polos accionistas roxibrancos que acudiron a esta cita, 66 en total, e que acumulaban 116.762 accións, case o 40% do total suscrito. Neste orzamento, o maior activo pro club que preside José Bouso serán os ingresos por dereitos televisivos que deixarán nas arcas do club 2,5 millóns de euros. Noutra orde de asuntos, o director deportivo Carlos Mouriz sinalou que o martes, cando o equipo comece os adestramentos de pretemporada, presentará 3 novas fichaxes, das que non desvelou nomes, xa que dixo que era agardar a que este todo pechado, pro que únicamente falta que o club reciba a documentación necesaria para pechar as incorporacións. Neste senso, fanse moitas cábalas sobre os nomes dos 3 xogadores e algúns dos que sonan con máis forza son o de Gaizka Toquero, dianteiro do Athletic de Bilbao, ou de Libasic. Mouriz dixo que ojalá o Lugo puidera asinar a este tipo de xogadores, pero que a realidade é a que é e tan só rastrexa o mercado de segunda e segunda B.
Nos despedímonos coa exposición de Jesús Otero que se pode ver no museo, pero lembren que poden manterse informados a través do xornal El Progreso e do portal do Grupo El Progreso galiciae.com. Que teñan moi bo fin de semana. Vémonos o vindeiro luns. Boas noites. Forever crossing a threshold.